río Tambre figura co nome de Tamaris na obra de Pomponio Mela e co xenitivo dórico Tamara na de Ptolomeo. O Tamaris dá nome aos pobos Celtici super Tamarqui na banda dereita ou setentrional e aos Praestamarqui ou Praesamarqui na esquerda ou meridional. Esta banda esquerda na Idade Media foi terra de Pistomarquis e hoxe é Os Marcos, no Barbanza. Ademais, a terra de Trastámara foi condado que deu nome á dinastía que inaugurou Enrique II no século XIV, despois de matar o seu irmán, Pedro I o Cruel, coa axuda daquel Du Guesclin que dixo: "Ni quito ni pongo rei, pero ayudo a mi señor". A dinastía de Trastámara durou ata Xoana a Tola, que morreu en 1555. O Tambre nace en Sobrado dos Monxes e chega ao mar pola Ponte Nafonso, entre Noia e Outes. Como ocorre con outros ríos, o diminutivo medieval Tamarela foi o Tambre pequeniño ou algún afluente del alá por Sobrado, o actual Batán ou dos Bouzos, e que pasa polo actual vilar da Tamarela. Co Tambre forman familia léxica outros ríos: o Támega, que nace na serra de San Mamede e verte no Douro, e que deu nome aos Tamagani. Tamén son da familia o Támoga e o Tamuxe, afluentes do Miño, e outros tan con coincidencias ou afinidades noutras áreas indoeuropeas e parentes tan ilustres como o Támesis de Londres. Pero a semellanza fónica non implica igualdade de orixe e de significado, e sería temerario pretender que todo o grupo de ríos que empezan por tan teña unha única opción etimolóxica. Das varias hipóteses que temos pra Tambre e o seu grupo, as máis verosímiles lévannos á raíz ten, que significa escuro, alusiva a río de leito ou auga escuros. A raíz ten, que significa cortar, alusiva a ribeiras con vexetación miúda, e a outra raíz tan, alusiva a correr, fluír. Así que o río Tambre sería ou un río escuro, ou con vexetación miúda nas ribeiras, ou simplemente o río. Ben falado. Serve pra cortar a madeira. Coa serra. Coa serra. Se unha cousa está rota é que ten un burato. Burato. Ves como sabe? Eu xa sei que lles gustou lembrar que á beira do Tambre naceu unha dinastía real, a casa de Trastámara, e que o Tambre, o Támega, o Támoga e o Tamuxe son parentes lingüísticos do Támesis de Londres. Miren, isto é normal. Galicia pode ter fronteiras en Ribadeo, no Cebreiro ou na Canda, pero as raíces da nosa lingua pasan por debaixo desas fronteiras políticas e conéctannos con toda Europa e co norte de África. Aparte diso, Galicia sempre tivo unha vía aberta no Camiño de Santiago e, por suposto, no Atlántico. Xa viron que o nome antigo do Tambre era Tamaris ou, con xenitivo dórico, Tamara, así que agora tamén xa saben de onde saíu o nome daquel grupo pop que se fundou en 1958 alí onde o Tambre desauga no mar, e que foi o primeiro grupo que meteu a lingua galega na música comercial, aquel disco de 1964 Galicia terra é nosa, e que levou a lingua galega polo mundo enteiro. Abur.